culpable, ferrovia culpable, contento, contento, espírito, contento, vivo, contento, espírito, contento, vivo. Vimos para protestar porque nos sacan todo o que tiñamos, sacan-nos a ginásia, sacan-nos todo. E nós queremos protestar, é máis para axudar os rapaces tamén, que tamén sei que lle pagan moi pouco, os que meten novos, e sacan-nos dali, mandan-nos para outro lado, daqui para ali, e, enfin, e nós estamos contentos que a xente, pero se non la sacan, pero agora sacan-nos todo. Ademais, cerran o centro o sábado, o lunes, non hai centro, se queres ler o periódico non podes, e... Enfim, moi mal, moi mal. Sí, hai moitas cousas, sí. Como, por exemplo, isto, a ginástica, hai moitas cousas. Sí. Nada. Estou aí, pero non haber, pois, que non duda. Sí, non hai xente tampouco, non, claro. Non haber actividades, tampouco hai xente, é verdade. Con informática, a ginástica, un pouco a todo. Eu creo que está todo moi, moi parado, creo que están as cousas moi... Vamos, que non funcionan como funcionaban. Estábanos dando unha chica clase de informática, dixo hasta, por exemplo, hasta diciembre, os martes, e agora dicen que hasta non la quitan. É que eu non entendo, de verdade que non entendemos nada, e agora estamos aquí máis por nada que para apoiar aos empleados, porque andan con eles como se foran basura, que non os tratan como personas, vamos, nunha palabra. Yo estoy yendo a teatro, pero yo iba a más actividades, porque lo que dice ela, que es vecina de Fontiñas, nos están quitando actividades, es decir, ya no es que suban, claro, es que no solamente hay que suban las actividades, sino que nos se las están quitando. Claro. Es decir, una actividad de teatro que podía ser trimestral, ahora es octubre, noviembre, no, noviembre, diciembre. Sobre todo os despidos que non son procedentes. Entonces eso, o que funciona non se debe tocar, ainda que veñan outras empresas e teñen que meter os mesmos usuarios. Vamos, eu non sei por que contratos estaban, ou a mellor algúns xa se tiñan que ir. Pero os que non é que os botaron sin ter porqué, esos hai nos que volver a admitir. E sobre todo teñenlle que pagar o que marca a lei e sobre todo, si pode ser, e os centros que funcionen ben, sumar as horas da xente que fai moi poucas horas e que non poden sobrevivir con esos nin facer unha vida.